Ante as denuncias e críticas da oposición en relación ao plan de compostaxe, César Mosquera dixo esta mañá en primeiro termo que ningún composteiro é ilegal, tal e como tentou transmitir o PP. Mosquera dixo que na actualidade soamente os espazos que produzan máis de 50 toneladas ao día precisan este permiso, e un composteiro produce esta cantidade pero ano. Todo o que necesita autorización fixa unha lei. E a lei fixa que os que teña que ver cos residuos, non? O tratamento, necesita esa autorización a partir de 50 toneladas diarias. Cousa que non composteiro comunitario consíguense no ano con 8. O sea, nos que funcionan moi ben, consíguense no ano. Esa é a normativa que existe. Ademais, colocar composteiros individuais, non? Como fai Sogama, como facemos a Diputación, e fixemos o Concello, e demais, ou colocar contedores na vía pública, colocar non de calquer tipo de residuos, etc., non necesita autorización. En relación aos prazos deste plan de compostaxe no Concello de Pontevedra, Mosquera sí que recoñeceu que vai máis lento do previsto, pero que isto se debe única e exclusivamente a un tema económico. Vamos a ver, xa o fixemos, creo que xa dixemos que o ritmo iba a ser máis lento, creo que o dixen públicamente, hai que ir axustando certas cousas, porque, bueno, é un plan absolutamente novidoso que recolle cousas de moitos sitios, basicamente de Austria, insisto, pero hai que axustalo aquí. E o axuste, basicamente, que en Austria costa 300 ou 400 euros ao ano por cada vivenda, e aquí non queremos que chegue nin a terceira parte, nin a cuarta parte. Ese é o axuste fundamental. César Mosquera sinalou que na provincia detectouse un incremento do 2% en xeración de residuos como consecuencia do aumento da actividade económica, mentres que no municipio de Pontevedra esta subida é do 0,2%. O concelleiro dixo que na Boavila as 9 illas de compostaxe instaladas están a tratar unhas 300 toneladas ao ano. Bastante bon, Genera algún tipo de humos,